Santiago recibe a Carlos Callón, o presidente da Mesa pola Normalización Lingüística. Moi bons días, Carlos. Bos días. Moi bons días. Ten máis par de que Gumbero. Tamén. Que tal, don Carlos? Moi bons días, como está? Hola, moi bons días. Sei que a partir do, que, o martes, luns da semana que ven... Deste luns xa comeza... Correlingua outra vez, non? Cantas edicións levan xa? Como unha carreira nacional onde hai un manifesto común, un testemunho que se pasa de carreira en carreira, un himno común. Este é xa o cuarto ano, se non me confundo, de convocatoria. Pero despois o Correlingua, como carreira en defensa da lingua en Galiza, este é unha historia desde os anos 80, non? Mesmo ao comezo houbera xa tamén algunha tentativa de facer unha carreira común, pasando un testemunho tamén, e un manifesto común, pero despois comezouse xa a facer, ao mellor facíase un en Santiago, outro en Vigo, pero como organización nacional forte desde o ano 2000. Desde a partir do luns, que empeza na Coruña? Comeza na Coruña, continúa en Compostela, despois... Pode mirar a chuleta, pode mirar a chuleta. No Salnés, non? Na Illaderos, que se vai ver nas 7 cidades, no Salnés, no Condado, e tamén na Mariña Lucense, que vai ser en Ribadeo, non? Esperamos mover a máis de 35.000... Pero que é o Correlingua? Para alguén que non o pudiera ver aínda. O Correlingua é unha carreira reivindicativa, pero tamén lúdica, tamén simbólica, tamén conscienciadora, onde se chama aos rapaces a correren físicamente, pero tamén a reflexionaren sobre as posibilidades de andaren pola vida con normalidade na súa lingua, non? Non é só, o Correlingua non é só o acto do propio día da carreira, senón que tamén hai moitos actos previos, onde se envía material aos centros de ensino, para que traballen con rapaces. Hai xogos na páxina web do Correlingua, que é correlingua.org, para que os rapaces tamén interactúen, para que tamén reflexionen sobre o feito de termos unha lingua propia, toda a relevancia que iso ten, e como se pode vivir, como se pode andar pola vida con normalidade. E cal é a resposta que teñen? Como, você dice 35.000 rapaces, son moitos rapaces, non sei cuánto, o sea, me parece unha barbaridade. Sí, é un éxito notable, non? Que decir, todos os anos se moven alrededor destas cantidades. E máis, é moi interesante salientar o feito de que, contra todo prexuízo, a cidade onde sempre hai máis rapaces correndo a favor da lingua galega é a cidade da Coruña, non? A pesar de ter un alcalde totalmente de actitudes contrarias á lingua, mesmo delincuente, non? A respecto da lingua galega. Ustedes con Francisco Vázquez non... Non, pero é que nós defendemos a legislación. Defendemos que unha sociedade funciona por normas, e que é fundamental que se cumpran esas normas. O que non pode ser é que un alcalde dunhas principais cidades galegas incumpre esas normas, e o goberno galego, que ten obriga de velar polo cumprimento desas normas, non faga absolutamente nada, que haxa sentenzas, autos, obrigando ao alcalde a que cumpra a legislación, e que, sin embargo, o alcalde continúe e non pase absolutamente nada. Iso é unha vergoña democrática. Onte na presentación que facían, foron moi críticos tamén coa Consellería de Cultura. De Educación. De Educación. Por que? Que é unha crítica tamén constructiva, non? Na medida en que nós, unha vez máis, nos encontramos efectivamente demandando o cumprimento da legislación. Pero que o que din que non se cumpre? Hai un decreto promulgado hai 9 anos, o decreto 247/95, que regula as materias mínimas a impartir en galego. Non é un decreto totalmente de mínimos, que marca unhas materias mínimas a impartir en galego que non chegan nin tan sequera ao 50%, a metade da docencia. Sin embargo, a pesar... Sociais, non? Sí, depende do tramo educativo. Pode ser historia, coñecemento do medio, historia da arte... Depende nos bacharelatos tamén o que se escolla, non? En estes momentos, ese decreto, que leva 9 anos en vixencia, que desenvolve unha lei aprobada por unanimidade no Parlamento hai 21 anos, ese decreto está se incumplindo nun 75% dos centros de ensino. E que é unha situación gravísima. Nestes momentos, os institutos en Galiza, un de cada 3 institutos, teñen libros de texto en castelán que deberían estar en galego. Estamos falando, repito, dun decreto de mínimos promulgado hai 9 anos e que desenvolve unha lei aprobada por unanimidade no Parlamento hai 21 anos. É unha situación gravísima. Así, con esta situación de incumprimento tan importante, non é de extrañar, por exemplo, que o último resultado do Censo de Poboación e Vivendas sobre a situación da lingua en Galiza, que é o estudo máis completo, e uns resultados que realmente deberían dar lugar a un debate nacional moi importante, non? Un 20% dos mozos galegos recoñécense analfabetos funcionais en galego, que non son capaces de escribir e de ler con fluidez en galego. É unha situación gravísima. Iso quere dicir que hai nenos que terminan a ESO, a educación secundaria obrigatoria, sen ter un dos objetivos fundamentais da escolarización cumpridos. E son datos, repito, alleos totalmente á Mesa pola Normalización Lingüística e tamén alleos á Administración autonómica, son datos do Instituto Nacional de Estadística. Xa.
Chama a atención que me diga usted, porque eu tiña a sensación de que polo menos competentes para ler e escribir, que antes sí que, bueno, algúns nunca tuvimos galego como asignatura, non? Nin cousa parecida, pero me dá a sensación de que os rapaces que podía ser que a mellor que entre xogaran en galego, en español e tal, pero sí que saben ler, saben... Sí, o que despois faltalle, o que se sinten e despois incapaces para entre escoller un libro en galego e un libro en castelán, din que en galego pode parecer algunha palabra extraña que non van a entender. A hora de escribir, que se sinten máis seguros tamén falando e escribindo en castelán, non? E iso pasa evidentemente porque se dá o tratamento en moitos centros de ensino de Galiza o galego como lingua estranxeira. Nós denunciamos a Inspección Educativa por vía judicial por neglixencia este ano, é dicir, esperamos 9 anos reclamando que se cumprise o decreto. Este ano, visto que o goberno facía ouvidos xordos e continuaba manipulando a realidade, nunha liña rancia do Partido Popular, que lamentablemente se mantén, entón nós o que decidimos foi coller a listaxe de libros de centro e denunciar os inspectores por neglixencia, por consentir que, por exemplo, nestes momentos en Galiza, haxa centros de ensino, hai varios centros de ensino que só teñen en galego o libro de texto de lingua e literatura galega, algo totalmente constatado. Isto é unha auténtica vergoña nacional. Quer dizer, isto non só é negativo para a lingua galega, sino que tamén é negativo pola mensaxe que se está transmitindo aos rapaces de que hai normas que non hai que cumprir. Unha sociedade funciona polas normas, e as normas hai que cumprilas. Mire, Carlos, pero non pode pasar tamén que haxa como lle diría eu, unha resistencia por parte de profesores. Entonces, evidentemente, bueno, hai varios graus de responsabilidade, non? Claro, a primeira responsabilidade... Quen decide, centrándonos no asunto dos libros de texto que me digo usted, al final, quen decide, neste instituto, que sea tal libro ou tal outro, bueno... Son os seminarios. Son os profesores que están ali, Son os seminarios, pero os inspectores teñen que velar. Sei, non. Pero quería centrarme nesta outra parte, decir, non vai un inspector que lle diga, collen ustedes este, non. Pero son eles propios que din, pois mira, nos... Un inspector non pode consentir que haxe libros de texto ilegais. Eso tamén é verdade, non pode, claro. Igual que ten que velar por máis cuestións, non? Que tamén é preocupante non só pola cuestión da lingua, repito, senón tamén se un libro de texto que é algo totalmente empírico, que collelo e observar en que lingua está, é facilísimo de facer. Se iso non se cumpre, realmente como será a situación do ensino en Galiza? Porque se non se cumpre nin tan sequera, se se consinte que haxe libros de texto ilegais nos centros, como será o resto? Evidentemente, hai gran responsabilidade no goberno, que é o primeiro responsable, na inspección educativa, por nugallá, por non preocuparse en absoluto en cumprir cos seus deberes, sin lugar a dúbidas. En algúns casos mesmo por canallas e por odio cara a lingua galega, iso tamén hai que dicilo. Pero tamén hai responsabilidade no profesorado que non cumpre. Iso é evidente, suscribimos. Agora ben, tamén é verdade que hai moitos profesores que necesitarían tamén máis apoio por parte do goberno galego para poderem cumprir. Estamos falando de cursos de reciclaxe, estamos falando de que se chegue máis material pedagóxico, non? Tendo, sen dúbidas, un grado de responsabilidade tamén importante, tendo a obriga de estarem preparados para exercer o seu labor, non? Hai unha parte do Correlingua que din vostedes que é como de simbólico, de reafirmación, non? De decir, pódese facer todo en galego e é guai, non? Que ten prestixio, que é normal. Aí pelexar contra esos estereotipos eu creo que é moito máis complicado, é o máis complicado. Sen dúbidas que é complicado, non? De feito, por iso se fai todo o traballo previo, non? No Correlingua, por exemplo, este ano un concurso de manifestos, non? Que gañou Ies Vilar Ponte de Ideiro, haberá que felicitalos tamén, que fixeron aí un rap da lingua, non? Pero é interesante, efectivamente, o feito de que reflexionen sobre o idioma. E, pois, por exemplo, hai datos que ás veces poden parecer contraditorios, non? Ver como decrece o número de galegofalantes, e, sen embargo, antonte houbo movilizacións moi importantes nos centros de ensino, non? Cun seguimento do 85% dos estudantes de secundaria para demandar o cumprimento do decreto. É moi interesante observar como en moitas desas concentracións e manifestacións había rapaces, adolescentes, castelán falantes, demandando ensino en galego. É unha contradicción interesante, moi interesante, porque realmente demostra, por unha parte, que esa xente defende o cumprimento da legislación e son responsáveis ante un goberno irresponsável, non? A pesar de que eles despois na súa vida diaria non utilicen o galego, sí que queren que as leis se cumpran, sí que queren ter esas aulas en galego, non? Que é moi interesante, porque sempre se utiliza o alumnado como un dique de contención, como excusa, non? Para nós que os niños non queren, non? Aí están os nenos mesmos castelán falantes reivindicando o ensino en galego. E tamén é interesante por ver como eses rapaces, efectivamente, se tivesen a posibilidade de desenvolver a súa vida en galego en máis ámbitos, non? De poder ver máis cinema en galego, quer dizer, o mesmo que pode facer un adolescente en catalán,
Non, se pensarmos o que pode facer un adolescente madrileño en castelán, se o que pode facer un adolescente en Barcelona, en Lleida, na súa lingua, podese facer un adolescente galego, como a situación podría mudar radicalmente, como realmente non poderíamos perder falantes, senón mesmo gañalos, non? E claro, aí é que de novo hai unha responsabilidade evidente. Hai tanta diferencia? Moi grande, moi grande. Nos partíamos, cando foi a transición, dunha situación de envexa en Galiza, non? E mesmo nestes momentos ainda poden considerar os cataláns e os vascos un pouco de envexa, non? Respecto a nosa situación, que nós non temos a opacidade entre linguas que poden ter en Euskadi, non temos o problema migratorio que poden ter en Cataluña. E, ademais, temos a cuestión de que o galego pertence ao sistema lingüístico que é a proxección internacional e que, ademais, pode favorecer moito a propia normalización. O feito de pertencemos ao sistema lingüístico galego-portugués. Temos situación envexable. Non hai ninguén en Galiza que non comprenda a lingua galega. É dicir, temos un punto de partida envexable para que a lingua galega se normalice. Moito mellor que podían ter en Cataluña e Euskadi. O problema é como tendo esa situación de partida tan boa, sen embargo, en Cataluña gañan falantes, en Euskadi gañan falantes e aquí se perden falantes. E outro dato, se temos en conta os datos que hai o Instituto de Censo de Poboación e Vivendas, do Instituto Nacional de Estatística, que é o máis completo e o máis recente, o mapa sociolingüístico de Galiza, os múltiplos estudos que se teñen feito a nivel local, vemos que o galego se perdeu máis nos últimos 15 anos que na milenaria historia do noso idioma. Que en principio pode parecer, claro, somos os fillos do franquismo, que educan os seus fillos en castelán. Pero, sen embargo, non se perde tanto o galego nos anos 80, aí están os datos, e os sociolingüistas para estudalo, non se perde o galego tanto nos anos 80 como nos 90, desde a chegada de Manuel Fraga Iribarne ao Partido Popular. Realmente habería que preguntarse se ten algo a ver, pero desde logo que non se perda, que se perda máis nos últimos 15 anos que na década de 80, por exemplo, e máis sendo o galego cooficial, habendo decretos que hai que cumprir, normas que hai que cumprir, habendo unha televisión de Galicia que emite boa parte da programación excepto a publicidade, e algunhas cuestións máis que serían... Non é por defender a casa, pero... Son críticas constructivas, Son excepcións, aí... Hai cousas que serían desesables tamén, que se potenciasen un pouco máis, non? Critique o que haxa máis artistas galegos, portugueses, mozambicanos, brasileiros, cantando na nosa lingua, sería algo moi bon. Pero é unha crítica constructiva, xa digo. Pero aí... A ver... Que iso sería un xeito de potenciar, pero... Non me fale da televisión de Galicia, pero fale dunha comisión de festas. Si trae Alfari é un éxito. Se se potenciase Mercedes Peón, por exemplo... Quer dicir, se trae Mercedes Peón, pero quer dicir que non vexo eu contradición aí, porque sí que hai demanda desas dúas cosas, iso é verdade. Sí, pero hai figuras que cantando en galego teñen éxito internacional... Non, pero que hai figuras como Mercedes Peón que teñen éxito internacional e que, sen embargo, en Galiza non teñen o... ninguén é profeta na súa terra, pero, sen embargo, sería bon, efectivamente, que se potenciasen os numerosos grupos de mozos e mozas que actúan en galego. Por exemplo, houbera nos anos 80 unha acción interesante que non tivo continuidade, xa que falas das comisións de festas, para que efectivamente as orquestras, para potenciar que as súas actuacións se fixesen en galego, que a animación das festas que fixesen en galego. Mas, claro, para aí fai falta a cobertura tamén do goberno, que recordemos que é un dato moi importante, imos funcionar en pesetas, porque senón o goberno ten 3.000 millóns de pesetas que move teóricamente para a promoción da lingua galega. Ao final ese diñeiro funciona para un roto e para un descosido, pero non repercute para a promoción real do idioma. Se ese diñeiro se investise realmente na promoción da lingua, xa coa situación de partida tan positiva que temos, outro galo cantaría. Quédame 2 minutos. E, como lle decía o seu tocayo a Carlos, como está... Anunciarase nos últimos tempos de que iba a haber unha versión Windows en galego, incluso programas de procesadores de texto, Office, etcétera. Google ten unha posibilidade de traballar con ela en galego. En iso como está a cousa? Porque hubo unhas noticias aí e logo non sei como quedou a cousa ao final. Sí, nós levamos demandando desde a versión de Windows 95, que houvese unha versión en galego dese programa, por ser programa de máis éxito, programa de máis difusión, sen dúbidas. Levamos demandando ao longo destes 9 anos, numerosas iniciativas, que houvese esa traducción. Na nosa última demanda, cara en Windows, recibimos a resposta favorable, de que xa estaban traballando niso. A única resposta que... O que coñecemos é que esta traducción vai estar operativa antes
antes do verán. Ese é, polo menos, o coñecemento que temos. De calquera xeito, nos hai o papel que temos e, máis que nada, demandar que calquera galego poida facer en galego, repito, o que un catalán pode facer en catalán. E tamén hai que recordar que nestes momentos non só están os produtos de Microsoft, senón que hai algo que se podría facer, traducir e ter moi facilmente en galego se o goberno quixese e sen cuns niveis de custos limitadísimos, e que, de feito, aí está a demostración de múltiplos voluntarios, non? Por exemplo, o proxecto Trasno, que está traducindo... Linux, toda aquela parte Linux... Hai moitísimos voluntarios, o proxecto Trasno é un deles os máis salientáveis, non? Que están dedicando o seu tempo voluntariamente, altruistamente, a traducir programas informáticos ao galego, e grazas a eles, a persoas como eles, podemos ter moitos deses programas no noso idioma. Se houvese a cobertura por parte do goberno para que houvese proxectos permanentes, para que os programas pudiesen ser actualizados, e que realmente podríamos ter nestes momentos todos os programas necesarios, desde unha PDA até calquer procesador de textos, até os programas máis extraños que se poden correr no noso idioma. Recordando, ademais, as posibilidades que dá o feito de que hai programas que ao mellor non podemos chegar a ter traducidos, pero que sí que é fácil conseguir a través do portugués, non? Por exemplo, no Brasil hai grupos moi importantes de traducción de software libre. Don Carlos, pues un placer tenerlo con nosotros esta mañana, muchísimas gracias, y que vaya muy bien este Correlingua de este ano. Moitas gracias a vostedes. Rematamos aquí o tempo de entrevista, continuamos os días. Pois claro que se pode facer todo en galego, e agora, en galego, por suposto, imos dar paso a publicidade, que iso sí, probablemente está en boa parte noutro idioma, de momento. Ímolo a ver, marchamos un minutiño a publicidade, como decía Belén, pero a volta temos moitas cousas, algo máis dunha hora que nos queda de programa neste Bos Días. Imos lle dar a benvida ao mes de maio índonos ata Pontevedra, ali como noutras comarcas de Galicia é tradición que os maios tomen as rúas e as prazas para celebrar a chegada da primavera. Estaremos nun colexio no que os rapaces están xa elaborando os seus, ademais das